A campaña da sardiña deste ano salvou a frota do cerco galego. Así o afirma o vicepresidente de Cerqueiros Galegos, que apunta que este recurso foi clave para manter a actividade dos barcos pequenos. A sardiña é unha das especies máis importantes que captura o cerco galego. Logo de varios anos no que a súa pesca se gestionou cun plan de recuperación entre Portugal e España, o recurso volve a abundar no mar galego. Este ano, a captura desta especie foi clave para a flota cerqueira. Este ano salvounos a sardiña, porque se veu da costera, queda unha parte de flota moi grande aquí, que non vai arriba, unha flota pois de medio para baixo, que non vai ao País Vasco. Estuvo pescando aquí as sardiñas, empezamos uns meses antes, estuve pescando e a sardiña foi salvando a flota, un pouquiño a flota. Agora mesmo os barcos máis pequenos xa están amarrando. Os cerqueiros galegos de maior tamaño pescan máis cantidade de recurso e o prezo da sardiña está a ser moi baixo en lonxa. Estamos vendendo peixe, as sardiñas a 60 céntimos, a 50 céntimos, a 70, 80, depende un pouquiño do tamaño. Canto máis grande, como non hai en todos os sitios grande, canto máis grande sea, pois vai a €1, €1,20, €1,30, e depende tamén pois no porto que sea. Non porto como a na Coruña, ou se cadra en Vigo, en portos grandes, claro, pois vale un pouquiño máis. Que sinala que estes peixes que teñen máis valor son os que teñen un tamaño grande. No actual exercicio, a falta de xurelo que comeza a aparecer agora na costa galega marcou a actividade deste segmento da flota e que se puido manter grazas á pesca da sardiña. O sector tamén aposta polo seu coidado para que se manteña con boa saúde no futuro. Porque se é para recuperar, o único que se pode facer para recuperar, por exemplo, o tema da sardiña, agora que estamos falando de sardiña, é que non se pesquen os alevíns, que non se deixe pescar xouba, que se pesca un pouquiño máis de sardiña, e xouba ningunha. Este ano deixamos pescar xouba e quedan as portas abertas. Se deixas pescar 500 kilos de xouba, resulta que os barcos van incumplir e van a estar, deixan as portas abertas para poder infringir. Ou lle faz un control moi estrito, ou en vez de 500 sempre vai haber 1000, outro 2000. Pérez apunta que habería que pescar menos xoubas, xa que nun mesmo ano este peixe alcanza a madurez e pode desovar.